estas imaxes tan ternas e entrañables, un mastín que amamantaba os seus canciños, pero agora hai unha estrana parella. Amamanta este añiño. Increíble, Isto é increíble. Vitalidade, e falábamos iso de historias reais, naturais. Aí temos o que habitualmente é, que son os seus cans, pero imos ir en directo ata Celeiro con Noa, porque queremos ver esa singular, extraña e tenra parella. Noa. É tremendo, Mira. Pois é que xustamente o podedes ver agora mesmo. Aí está, o año estaba xustamente agora mesmo comendo da cadeliña a súa nai adoptiva, non? Sí. Antonio José. Sí. Antes da ayer cheguei aquí ás 8:15, e a ovella parira, morreu, e entón o año dixo vai morrer tamén. Fume, traballar, ás 11:30 volvín, e cando cheguei, estaba o año mamando na cadela. Impresionante. Había fame. Está, como vedes, a naturaleza, que é verdad, que non é que o conte eu, que é verdad. Ti levas toda a vida traballando aquí e nunca pasara algo parecido, non? Na miña vida nunca o encontrei. Unha cousa vista como esta nunca o vi eu. Nem eu, nem nai. No, Nós tampouco. Ademais, Nós claro, tampouco. é que esta cadela tivo cans hai canto? Fizeron un mes o día 18, nasceron o 18 de dezembro. O 18 de decembro, xa que ten irmáns cans, Mira non? aí. Sí, Como se levan? Como está moi sendo? ben, moi ben. Igual que irmãos gamelos. Igual, non? É impresionante. Que si, compartir e vivir, dende logo, moitas veces a natureza historia danos tan bonita. como estas imaxes, ademais de solidariedade, non tamén. É unha alegría. Sí. Pois aí vemos que, ademais, a relación que hai entre eles é como, pois eso, de nai. Mãe é filho. Porque, ademais, a cadela está moi pendente do que fai este nai. Sí. Ademais, torna que non vai para junto das outras ovelhas. Ela quer ir junto dela, non junto das máis E vemos ovelhas. que está moi Non lle atenta a deixa mastín, Non se deixa a chegar junto das outras. Mirando. Pois sí, está moi atento. E vamos aquí Sí. a chegarnos que agora están ata aí nada, estaban pois eso, mira que cousiña. Ai, mira. que bonita. Que por Aquí favor. está, pois estaba encantada, claro. A súa mamá. É unha auténtica maravilla e é maravilloso ver a relación non que teñen pois máis alá pois da súa raza e ademais a Galaquiño tamén estaba xogando cos seus irmáns. Sí. Xoga cos cachorros, os cachorros xogan co ela e están encantados de vida. Claro que sí, que dime, Susana. E os cadeliños non se celan? Pregunta a Susana se celan. No, para nada. Non hai maldade. Son Fíxate. moito mellores que nós, Susana. Eles non teñen estes problemas. Nada. Igual que hermanos gemelos. Claro que sí, compartindo a Compartindo súa... a madre, comparten a madre, comparten as tetas, uns maman nunha teta, outros maman noutra, e listo. Eles non se paran E a aí a comer. pensar, para eles tan irmáns son os da mesma raza que Que o año, No. igual. Pois sí, que maravilla. A verdade que a historia. Dime, Susana. Precisamente o mastín é un can que coida dos rabaños. Efectivamente, o mastín coida dos rabaños, de feito, para iso están aquí, non? Sí. Compreina adaptadamente para cuidar do rebaño. Aí vai. E agora destes que tes que vas quedar un máis, non? Tamén para defender, pois do lobo. Vamos quedar con outra hembra máis. No, xa para teño onde dous vai bandidos, agora o año? un macho e unha hembra, e quedan outro macho para bandir. Para onde vai o año? Pois non sei, pero eu vou onde a el, porque Mira. é unha cousa tan bonitiña. A ver, mira. Vou vos deixar Ai, que con estampa. esta cariña que tivo un comezo de vida difícil, pero agora foi a mellor.